ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Willy vaise da colmea. Sesenta e 68 sitios libres. E contamos con 188 nacementos, así que imos ter 120 abellas de máis. Teremos que liberar algunhas celas. Ola, Willy, que pasa? O xuíz era da abella contra as celas. Parece que algúns temos que marchar para facer sitio para as abelliñas. As abellas que durman nas 3 ringleiras de celas de abaixo teñen que coller as súas cousas e irse. Pero aí estou eu. Teño que marchar. Vounas levar eu á colmea da bella cerdeira baleira. Despois da calexa da planta grande. Saímos daqui a 2 días. Maia! Non vas ir a ningures. Agarde, xuícera da abella, ten que haber outra solución. Willy non quere marchar e eu tampouco quero que marche. Non crerás que eu vou cambiar todo só para satisfacer o capricho dunha abelliña. Pero non é un capricho, é o mellor amigo que teño. Xa está ben, non teño tempo para perdelo contigo. Teño moito que facer na colmea nova. Vamos, sígueme. Marchamos. Ali, mira esa flor, un sitio perfecto para agocharnos. Que queres dicir? Vou ter que dormir fora? Aí, para sempre. Acouga, Willy, estou contigo, e só vai ser unha noite. Cando marchen os outros, intentaremos facer algo. Síntome mellor. Temos que ter cuidado e seguir agochados. Se o xuícera da abella ve que non estás na colmea, virate buscar. Mira para aí. Sí, espero que non sexa o derradeiro solpor que vemos xuntos. Vaya, creo que me mareo na flor. Ai, Maia, non me gusta dormir fora. Por favor, Willy. Mañá falamos diso. Agora hai que dormir. Ai. Ai. Willy! Maia! Willy! Asegúrese de vixialo. Teño que sair de contado nunha misión de recoñecemento e non quero que aproveite a oportunidade para volver a escapar. Están todos preparados. Agora tes que facer as maletas, Willy. Oh, sinto moito. Esta vez acabouse. Que vou facer eu sen ti? Willy, víchela señorita Cassandra. Estoulle facendo un agasallo de despedida a Zoe e quérolle preguntar se me axuda. Creo que está na sala das larvas. Zoe e eu somos amigas desde que éramos pequenas. Se poides irme con ela... Uf, maldita colmea nova. Ei,
a solución é esa. Estás suxerindo que vai a Lisbia a colmea nova no lugar de Willy. Así estaríamos todos contentos. Pero o xuiz non o aceptaría nunca. A non ser que fagamos que se decate de que Lisby sería moito máis útil para el que a Willy. Willy, vas ter que ser realmente insoportable. Ai, está ben, será un placer. ¡Uhú! O capitán Willy ao seu servizo, majestade. Perdoe, un asalto. Hop, hop. Para dunha vez! Agora non, soamente co xuicera da bella. Faremos que crea que o faz mal todo, para que cambie de idea. Creo que sei como podo axudarvos. Ei, Flip! Escoita, Flip. Maia, pero que é o que pasa? Teñoche que pedir unha cousa. Durante a miña ausencia, conto con vostede para rematar os preparativos para a mudanza. Xuicera da Bella, agarde. Esta é a súa escolta para a súa misión de recoñecemento. Lisby ten un gran sentido da orientación. Seguro que lle vai ser moi útil. Ben, sí, que veña. Pero estes dous... A súa majestade pensa que lles virá moi ben aprender a respetar a autoridade na súa compañía. Sí, a fin e ao cabo, o que é seguro é que me teñen que tomar a min como exemplo. Vaya, pareceme a min que teño impo. Debín bebelo néctar demasiado rápido esta mañá. Pero sei algo que pode facer que me pase. Voar para atrás. Ten cuidado. Pero que está facendo? Agardade! Agardade por min para non perdervos. Agardade! Non vos comportedes como a parvos. Ai. Onde estades? Parade! Inmediatamente! Pareceme que xa me pasou o impo. Bravo! Perdémonos, grazas ás túas parvadas! Non ten importancia. Lisby coñece a fraga e só temos que seguila. Sí, tendo en conta a situación na que estamos, non poderá empeorar. Por aquí, sígame. Que? Agarda! Agarda! Ai, Mima. Moi ben feito. Ai, que sentido da orientación tes. Grazas, xuicera da Bella. É evidente que eu sabía o camiño, pero quería comprobar a túa capacidade. Vamos! Ai! Parece canso. Se quere podemos descansar nese penedo de aí abaixo. Tráeme un pouco néctar, queres? Vamos, Willy. Collede vos o néctar. Tócache a ti, Flip. Willy, benvido a túa nova colmea. Evita os perigos... Desculpe, estimado xuiz. Desde lonxe pareceu moi a voz do meu amigo Willy. E viñalle cantar unha canción de benvida. Sí, ben, xa se ve que non está aquí. Iso non importa. Cando chega a nova colmea seremos veciños e voulle vir cantar todos os días. Que? Non pensará tocar iso diante da colmea? Moi ben, adeus. Agarde! Non quero que a colmea nova sexa un antro de chambóns e músicos de pouca monta, non? Non atopei ningún. Ningunha gota de néctar. Ai, non o podo creer. Como vai ser este rapaz? Toma, Willy, por favor, pasalle isto ao xuicera da Bella. Agarde, señor xuiz. Voulle buscar un pouco máis. Pero...
¡Qué torpeza! ¡Qué incompetencia! Oh, Willy, xa estás aquí. Por que puxaches ali a miña bola? É outra desas chanzas tolas das túas. Pois isto non vai quedar así. Pero eu non vou. Sempre que se pode retorcer as antenas. ¡Queredes parar! ¡Ei! ¡Sodes uns vándalos! Vas ver cando te pullen. Un momento. Coño, para. Soltame, non fixen nada. Isto é totalmente inaceptable. Ai, a miña bola. Cuidado. ¿Qué? A miña bola. Está ben. Perdoe. Eu non o fixen adrede. Faltoulle moi pouco. Foi unha sorte que estivese aquí, Lisby. Sí, sí, así é. Moitas grazas. Vas ser moi útil na colmea nova. Oh, por desgraza non son unha das abellas que se van mudar. Preferiría selo, pero as cousas son así. É unha mágoa, sí. Unha abella tan valente, traballadora e con tantos recursos. Quizáis poida facer unha excepción e aceptar unha abella máis na colmea nova. De feito, agora que me dou conta, creo que se Willy fai un troco con Lisby, será estupendo. Pra colmea, claro. Pois non lle sei. Eu xa me afixera a idea de mudarme, pero se insiste, acepto. Vaya, é perfecto. E agora sigamos adiante, se non vos importa. Xa nos demoramos abondo. Moitas grazas, Maia. Mua.